porque para nós prestar eses servicios é un dos objetivos principais. Tamén pretendemos cuidar ao persoal do Concello, atendendo a súa principal reivindicación desde fai moitos anos, iniciar o procedimento de elaboración da RPT, primordial para que os salarios dos empregados públicos sexan acorde cas súas tarefas e coas súas responsabilidades, para evitar fuga de talento tan necesario para seguir precisando diariamente pelos recursos que nos poden chegar de outras administracións. Por iso, o proxecto recolle a cantidade que se destina a todas as prazas que aparecen no anexo do personal. O mantenimento e a mellora da política, actualmente o Concello de Ponteceso sigue sendo a principal prioridade destes orzamentos. Queremos aumentar o investimento destinado a manter os parques, os xardíns, as instalacións deportivas, ademais de manter de forma clara o compromiso coas necesidades básicas da cidadanía e co gasto social para mellorar as condicións de vida das persoas maiores e da población en risco de exclusión social. Este orzamento enmárcase nun contexto de volver a aplicar as regras fiscais e ten como estrategia observar os principios de boa xestión coa finalidade de conseguir cumprir coa estabilidade financiera a medio e a longo prazo. Intentaremos avanzar en tres líneas fundamentais. Trátase de un orzamento con carácter social, seguindo e tratando de pôr en marcha novos programas sociais que permitan axudar a colectividade máis vulnerable, a infancia e os maiores. Realizaremos novos investimentos para melloras e novas rúas en xeral en todo o municipio. Promoveremos actividades de comercio local e promoveremos o tecido empresarial co objetivo de dinamizar a economía para seguir na línea de recuperación social e económica. Son uns orzamentos elaborados pensando nas persoas, no seu benestar e, en definitiva, na calidade dos servicios públicos que reciba a nosa veciñanza. No ámbito dos investimentos, a parte principal vai destinada á construcción da senda de Testimonio, obra que se realizará a través dun convenio coa Diputación Provincial da Coruña e para que se fará unha achega municipal duns 339.566,04. Ademais dese investimento, realizaremos outros, a expropiación de diversos terreos necesarios para que o Concello poda prestar servicios necesarios. Compra dunha finca en Brandos de Abaixo para a futura edade. Compra dunha finca en Nemeiro para aparcadoiro e campo da festa. E reparación do aparcadoiro do terreo da familia Valdés. A reforma de parques infantis, a adquisición dun dron e de tablets para que mellore a seguridade ciudadana e a adquisición de libros para a biblioteca para seguir mellorando a cultura e estar actualizado nas últimas unidades editoriais. Ademais, destinaremos 61.000 euros a achegas municipais a proxectos e actividades subvencionados por outros organismos ao longo do ano. É necesario destacar, e así o agradezco, o traballo realizado por todas e cada unha das concellerías que compoñen este equipo de goberno, que souberon adaptarse á situación económica, axustando os seus orzamentos, cumplindo os compromisos adquiridos ca cidadanía, tarefa que non sempre é fácil, e prestar os servicios que teñen encomendados con mellor efectividade posible. O último orzamento aprobado ascendiu a 6.650.000 euros. Este ano ascende a 6.313.000, o que supón unha disminución de 337.000 euros con respecto ao do ano pasado. Quero sinalar que este orzamento o elaboramos con prudencia, axustándonos á realidade económica do Concello e non con contas ficticias ou faltadas da realidade. Como manifestamos na introducción desta memoria, seguimos mantendo o financiamento dos servicios públicos que este goberno considera como prioritarios. A título de exemplo, os servicios públicos básicos consumen un total de 3.141.865,69. A área de protección e promoción social, 1.023.749,27. A de produción de bens públicos e de carácter preferente ascende a 753.642,67. A área de actuacións de carácter económico ascende a 107.579,87. E a área de gasto nove, actuacións de carácter xeral, ascende a 971.700,58. A área de gasto cero, débeda pública, ascende a 311.462,02. En definitiva, este orzamento trata de responder ás necesidades que entendemos que ten a cidadanía do noso Concello de Ponteceso. Por anterior, as cifras do orzamento do Concello de Ponteceso para 2025 son as seguintes. Como ben dicía anteriormente, Secretaria de Clasificación Económica, capítulo 1, gastos de personal,
2.345.469,47. Capítulo 2. Gastos correntes e bens en servicios. 2.994.617 euros. Capítulo 3. Gastos financieros. 10.000 euros. Capítulo 4. Transferencias correntes. 140.385,47. Capítulo 6. Investimentos reais. 517.066,04. Capítulo 7 e 8. Transferencias de capital, 0. Activos financieros, 0. E capítulo 9. Pasivos financeiros, 305.462,02. O que dá un total de 613.000 euros. No orzamento de ingresos, no capítulo 1, impostos directos, temos unha recaudación, estimamos unha recaudación de 1.610.246,60. No capítulo 2, impostos indirectos, 140.000 euros. No capítulo 3, tasas, repercusión dos outros ingresos, 549.773,80. No capítulo 4, transferencias correntes, 3.489.304,62. No capítulo 5, ingresos patrimoniais, 397.124,01. No capítulo 6, achegamento de investimentos reais, 0. Capítulo 7, transferencias de capital, 126.550,97. No capítulo 8, activos financieros, 0. E no capítulo 9, pasivos financieros, 0. E para terminar, no desglose do presuposto do ano pasado, este concello tiña unha deuda de 1.619.793,48. Esta deuda viña de dous lados. Por un lado, a banca privada, 393.774 e 238.986,37. O resto, 1.226.000 en créditos PAI ca Diputación. A día 12, esa deuda, que a ano pasada, 31 de 12, do 23 era de 1.619.793,48, a día 12, a día 31 de decembro, perdón, a deuda é de 1.232.107,14. Amortizouse un préstamo do ano 2022 por un importe de 238.986,37 e seguimos debendo 178.000 euros que temos pendientes a amortizar este ano dun préstamo con banca privada e quedarán ainda pendientes 174.936,75. O resto, seguimos mantendo deuda ca Diputación e co PAI por un valor de 1 millón de euros. Sin máis, teño toda a palabra, José Manuel. Ben, desde o minuto 1 dixe vostede que levaría o Concello polo libro, polo manual, sempre atendendo as suxerencias de Secretaría de Intervención. A realidade é que estamos en marzo e ata abril non entrarán en vigor os orzamentos. É dicir, levamos 4 meses co orzamento prorrogado, cando non habría ningún motivo. Tamén falaba que non había cartos para nada, acordo que era todo un auténtico desastre. Cifraba a débeda uns 5 millóns de euros. A realidade é que no ano 2022 había un remanente de 2.200.000 euros, no ano 23 había a mesma cantidade, 2.200.000, e no ano 24, a pesar de non ter entregado ainda a liquidación como é preceptivo, hai sobre 1,5 millón de euros. Isto, se sucedera nun concello idílico, no que a veciñaza disfrutara de todos os servizos, non pasaría nada. Pero a xente cae nas beiras rúas, os coches rachan os gacos. De noite, moitas veces, para andar, hai que ir ás apalpadas. E para socializar a xente, hai que ir ao súper ou á taberna, porque as actividades son poucas, pobres e mal organizadas, sobre todo mal organizadas. Sin embargo, temos superávit. Este ano
pasado houve un superávit de 600.000 euros. Vostedes non son capaces de invertir os cartos que lle chegan ao Concello. E que se chegan ao Concello, que son da veciñanza, que son dos seus impostos. Prefieren ter os cartos no banco. Ni siquiera fan unha proposta de rebaixa de impostos, cando o IBE deste Concello está dos máis altos da zona, ou outros impostos máis, e non queren darlle ni siquiera un pequeno respiro aos vecinos. Porque se se dedicaran a xestionar ben, non externalizarían certas cousas, como a limpeza viaria, non externalizarían un servicio de axuda ao técnico do urbanismo, que costa unha pasta, ou servicios de elaboración de licitación. Porque ao mesmo tempo que externalizan isto, gastan vostedes 137.000 euros en incentivos ao rendemento aos funcionarios. É dicir, ou non funcionan os funcionarios, non funcionan. Se funcionan, pois habrá que incentivarlos, pero se non funcionan, non sei de onde saca este 137.000 euros para incentivar os funcionarios. Voume centrar nos orzamentos, no momento, e para ser breve, porque igual me chama a atención co tempo, ainda que vostede pasou por 5 minutos, como dice todo o mundo, debería ser todo para todo o mundo, non para os tesoros, non para os outros órganos. Subvencións e investimentos. No apartado de subvencións aparecen dúas cousas moi chocantes. Festa da Barquiña e Festa do Faro. Cada unha delas con 3.000 euros. E dicir, non hai absolutamente máis festas en todo o Concello. E a pregunta está clara. Pois, para as outras festas, como vai facer? Dependendo se a da comisión son os seus amigos ou son seus enemigos, repartirá ou non repartirá? Isto é o que hai aquí. Por meio no presuposto, non invento. No apartado de inversións, había grupos que o ano pasado non estaban para nada de acordo en aportar a parte proporcional para as sendas de Lestemoño. Calificaban esta obra como un desastre, porque non incluía máis que carreiras de estrada. Pois ben, este ano, eses mesmos grupos son os que se presentan como os grandes defensores da obra. Esperemos que a vicinanza desa zona non teña que esperar outros 25 anos para ver a feita. Esperemos que antes do remate da legislatura uns e máis os outros, sin mirar para ninguén, uns e máis os outros, poidan vender o produto. Lamentamos que no núcleo de Ponteceso, digamos Ponteceso a Trave, non haxa ninguna actuación destacable. Un núcleo con maior densidade de población e que, por certo, non tivo reunión co equipo directivo, así como no resto dos lugares, para informar a veciñanza. Somos un caso extraño. A única actuación que hai de inversión que hai do Concello é o aparcamento ao lado do parque de Ponteceso. Como xa dixen outras veces, hai unha sentencia do Tribunal, que creo que quede claro, hai unha sentencia do Tribunal de Xustiza de Galicia na que a petición dos donos da finca pasou a ser terreno urbano consolidado. Por lo tanto, ainda que eu en concreto, desde logo non estou moi de acordo con a lei, hai que aceptala como non pode ser de outro xeito. Pois ben, a lei di que o ser solar edificable, o dono ou o promotor ten que urbanizar o entorno e dotalo de servicios. E no caso de que o Concello faga a urbanización, ten que pasar a factura aos propietarios. Cando faga un edificio, cando que. Vostedes van invertir unha cantidade de cartas, 48.000 euros, por 2 anos, ademais, porque é o tempo que lles cederon o terreno. Van a invertir uns cartos que eu non son moi entendido, non chego a tanta listeza como algún, pero non creo que deberían de informarse, e é a terceira vez que lles poño, e non me contestaron absolutamente nunca nada disso. Logo verán dicindo que non se lles avisou. Resumo, rápido, porque senón, case que valería o discurso do orzamento do ano pasado para este. Se repasan é prácticamente calcado, porque cambiando uns cuantos números ven a ser o mesmo. Non tardaremos en ver modificacións de crédito. Vou votar en contra,
porque non hai nada que lle faga ilusión a veciñanza para mellorar a súa calidade de vida. De momento non hai. Fátima, me toca a palabra. Eu simplemente manifestar que vou me abster na votación deste orzamento, reincidir máis unha vez en que vostede xa acordou o número necesario de votos para que saia adiante co resto do goberno. Queda máis unha vez claro que se vostede tivera a maioría absoluta non falaría coa oposición, porque é o que ven facendo neste tempo, que xa dixen tamén nos pos, no orzamento do que manifestei públicamente respecto do orzamento do ano pasado, e máis unha vez estamos diante do mesmo caso. Vostede non necesita o noso voto, pois non imos votar a favor. Lois. Moi ben, o Partido Socialista, en primeiro lugar, quere felicitar aos servicios de intervención, en xeral os funcionarios que interviron, funcionarias, que interviron na formación do orzamento, pois pola presentación do mesmo e pola calidade técnica que apreciamos. Se ben, é certo, o que dixo José Manuel de Apin sobre crear os temporáneos, porque é o mes de setembro, nós queremos que o Concello ten que ter os orzamentos. Nós sí que queremos, por favor, que nos remitan o avance da liquidación do ano 2024. Nada máis estea que nos remitan. Nós vimos pedindo ao alcalde en varios rogos durante todo o ano 2024 que nos mandara a liquidación en Excel as liquidacións que se iban producindo, é dicir, a execución orzamentaria. Nós estuvemos gobernando o Concello e unha das cousas que facíamos sempre era ir un momento á tesorería en cuestión de 30 segundos, dándolle a unhas teclas, sacábanos un estado da execución do orzamento polo que íbamos vendo como quedaban as partidas. Con eso garantizábamos que levar a execución ao máximo e que non quedaran moitas partidas sin executar ao longo do ano. Por eso, hoxe, estamos por Ponteceso, e ten razón José Manuel, o estado das infraestructuras é lamentable, pero sí que hai infraestructuras que están moi ben. Os veciños de Tella, por exemplo, poden subir os eixos desde o Petón e teñen un acceso digno, verdad, unha obra ben feita, tamén os usuarios dos campos de fútbol pues, teñen tamén unhas infraestructuras que se arreglaron, e unha gran inversión. En todas as parroquias hai obras de asfaltado que levan xa 7, 8, 9 anos, vale? Desde que se fixeron con ese gran plan de investimento que fixéramos o goberno tripartito e que continuáramos na seguinte legislatura, a pesar do boicot de certos concelleiros do pleno e concelleiras, pero conseguimos unha cantidad de investimentos moi grande, que todavía esas infraestructuras pues, están gozando as veciñas e os veciños en calquera parroquia. E que calquera parroquia que vayamos, vemos, por exemplo, nos centros urbanos que mencionaba antes José Manuel, Ponteceso, pues, a Praza do Relleno, pues, humanizada e cun hormigón desactivado que aguanta moi ben o paso do tempo e embellece moi ben esa obra. En Corme, todas as rúas, prácticamente, menos as que fixeron no último ano, que deixamos nosos proxectos xa preparados, as que teñen hormigón desactivado e adoquín de granito polas beiras, tamén moitas rúas que se arranxaron feitas durante a nosa legislatura. É dicir, anos no que os investimentos eran de 3 millóns de euros e agora vemos que o anexo de investimentos ten 500.000 euros, dos cales máis de 300 é a aportación ás sendas de testimonio, o saneamento e o abastecemento, vale? Que é moi importante para a Agraria. É dicir, se descontamos esa aportación que xa tiña que estar feita desde marzo do ano 24, desde que se conseguiron todos os permisos sectoriais, que nos quedan de investimentos? Di que vai arranxar cousas, pero non hai investimentos. Por eso, nós non estamos nada de acordo con este orzamento. Creemos que non é o orzamento de Ponteceso, que necesita o Concello para desarrollarse e para continuar ese traballo no que Ponteceso empezaba a ser referente
en moitas políticas de servicios, de celebracións, a hostelería medrando, apetecía invertir no Concello porque era un Concello referente. Agora todo o contrario, un Concello que vai a menos e que cada vez vemos conos, alcalde, conos por todos os lados. Eu non sei xa se quedaron sin conos de poñer tantos conos. As vallas de obra osidan xa na rúa ano tras ano. Vemos vallas que levan 2 anos colocadas. A ver, unha valla é para unha semana, 15 días, pero que concello ten vallas de obra metálicas nos sitios durante 2 anos? E que eso dá moi mala impresión, aparte que denota que non hai actividade por parte do concello, tamén denota que aí pasas ano tras ano, sigues vendo as mesmas vallas e dis, aquí non teñen ganas de facer nada ou non se funciona. Limpieza viaria, que mencionou o compañeiro de API. Pois sí, está moi ben ter un servicio moi espectacular, pero vamos á realidade. Pois ao mellor Ponteceso era mellor que fixera a limpeza viaria como se facía na anterior legislatura, con persoal propio do Concello, porque encima de que non había que dedicar máis de 100.000 euros ao ano, que se perden de dedicar esas inversións nas parroquias e nos centros urbanos, pois resulta que tiñamos limpeza viaria os fin de semana, que agora non hai. Nun concello que aspira a ser un concello de hostelería e un concello para fin de semana e para vacacións, non hai limpeza o fin de semana. E non imos casi a Pazos a limpiar, por exemplo, que antes iba continuamente. Di que melloran os servicios públicos. Nós levamos traendo repetidamente aquí o Concello o tema do alumeado público, o estado do alumeado, e que non hai un cuidado do alumeado, cada vez vai a peor. Estamos preocupados pola seguridade do alumeado. Despois, imos ás 8 da mañá, no inverno, hasta que é de día, están apagados os alumeados en sitios onde pasa o transporte público e onde a xente vai a traballar e cruza as rúas. É perigoso, eso teñen que botarlle man, teñen que meterlle man a ese tema. E anda a xente, como decía José Manuel, as apalpaderas, non sei como dixo, pero creo que é a mellor definición, e sei que ten protestas por ese tema. Non sei se nos pode decir para que parque vai ese investimento que aparece aí. Perdón, que me dixo? Que ten que ir terminando. Ben, pois vou continuando. Intentar esgotar o tempo. O tempo ten esgotado, Xosé Lois. Pois a ver se me pode decir para que parte vai. Doulle 20 segundos máis. No tema del testimonio, nós estamos preocupados de que teña ansia por lo menos contratar o proxecto para conectar o saneamento de todas as casas da parroquia a esa tubería xeneral que vai aí polas pistas. Por lo menos contratar o proxecto. Mentras vemos que a obra da senda vai indo pa diante licitándose pola Diputación, pois ter xa un proxecto feito que a xente das aldeas vexa que o Concello xa ten uns técnicos que van por aí, a ver como se vai conectar aquí o saneamento e vexan que hai un traballo feito. Porque miren, o seu partido que goberna en Santiago ten un convenio co Concello de Malpica para poñer o saneamento en Veo 700 e pico mil euros. Por que non consigue un convenio así para levar o saneamento, por exemplo, a parroquia de Anllóns, que é unha demanda que hai de moitísimos anos ter Anllóns con saneamento? Pois é o mesmo partido que goberna na Xunta. Que pasa? Que Veo é máis especial que Anllóns, son menos os vecinos. E, bueno, vamos a continuar no seguinte turno de palabra para non... porque temos moitas máis cousas que falar do orzamento, pero gustaríame que me contestara estas cousas que lle está planteando o Partido Socialista. Ben. Todos, vale, rompín un pouco a dinámica que traíamos hasta ahora, pero a partir de agora todos estuvechedes, incluso eu, posiblemente, que non me cronometrei, pido perdón, o meu tempo ao inicio, pero a partir de agora todos nos atenemos ao tempo. Vale? Por responder, hai motivos para prorrogar o presuposto. Usted di que non hai, hainos. Cal é o motivo? Que non sabemos exactamente, vale? Desde o minuto 1 tiñamos dúdas de como contabilizar o sobrecoste do lixo. Vale? Era algo que nos preocupaba. Falamos con outros concellos, falamos con CEF,
falamos con Carballo, falamos con Coristanco, falamos con Cabana, e todos tiñan a mesma dúbida. Vale, que facer? Dinos de que non debemos de subir as tasas. Noutros concellos moi cerca están o facendo, porque o necesitan. Porque os custes do alumbrado duplícanse, os custes da basura duplícanse, e aquí, por hora, estamos aguantando. Fátima, dixécheme que non falaba con vos, é verdade. Mas, nos últimos meses apenas falamos, o cal culpa únicamente mí. O avance da liquidación, Xosé Lois, terei que preguntar, vale, se eu, que non o preguntei, se lle teño que facilitar a vostedes o avance da liquidación, se a obligación miña, o goberno, facilitarlle a un grupo da oposición o avance da liquidación. Preguntarei, vale? Se o teño que facer, farei. Se non o teño que facer, non vou facer. A senda de tella ben feita, di usted. Voume aforrar o comentario. 2 millóns de inversión. Aquí usted fixo presupuestos que se imprimín, porque sabía que me podía decir algo desto, fixo no presupuesto todo colle. Esa é a diferencia, que nós facemos presupuestos intentando ser reales. Usted presupuestou 2 millóns de inversión moitas veces, pero a senda de Estemoño, nós sí que priorizamos a senda de Estemoño. Puxemos 330.000 euros para que a senda de Estemoño sea unha realidade. Non podo comprometerme a facer o seguinte proxecto da senda de Estemoño nesta anualidade, e non o vou dicir. Non vou dicir que xa me comprometo a facer o seguinte paso, o proxecto da senda de Estemoño. Non, non. Non vou dicir eso. Se para o ano que ven os nosos socios de goberno, mas nós seguimos aquí e seguimos pactando, se vemos que a senda, esa parte de Estemoño sigue sendo unha prioridade, faremos. Se é outra prioridade, iremos a outra zona. Pero non porque usted non se exixa ahora a senda de Estemoño, e cando tuvo usted a oportunidade para facelo durante 8 anos, e que nos veña a nós ahora dicindo que temos que facer, non vou ir por aí. Alumeado público, estamos neso. Pero o abandono do alumeado público sabe de onde nos ven? De que época nos ven? Convenio de Aguas de Galicia. Non hai nadie en todos os concellos daqui da nosa volta que tuvera máis reunións con Aguas de Galicia que tiven eu no último ano. Nadie. E o tempo quitará ou dará máis razóns. José Manuel, ten turno da palabra. Como non me contestou a nada do que lle propuxen ou do que lle dixen, bueno, pois voume simplemente nada. Todo o que lle dixen non me dixo absolutamente nada. Moitas gracias. Fátima. Nada. Roberto. Juan. Xosé, ten turno da palabra. Gracias. Eu non lle falei da senda de Tella, senón do acceso do Petón aos Eixos, pero sí que conseguimos, por exemplo, que Ponteceso tuvera unhas sendas arregladas desde Ponteceso, pasando por Canasteves, de toda a trave ata o polígono de Tella, e arreglar as vías de servicio ata a Mezquita, cousa que agora están totalmente deterioradas. E sí, conseguiuse no entorno dunha empresa que está indo para o polígono, ter uns mellores accesos, que ese camiño por ese lado estaba sin facer, e incluso conseguimos, con unha subvención que é para a industria, arranxar o acceso polo medio do Petón, vale? Que era unha zona tamén que estaba moi necesitada. Entón, pedimos investimentos, e que fai falta, Ponteceso clama por ter esos investimentos, pero mire, o que dicía José Manuel, comercio local, que actividades de promoción hai? Uns anuncios na SER. Eso é unha promoción dun comercio local, é unha promoción. Actividades que quitan, a ver, están tendo éxito os rapaces que se criaron nos cursos de cociña para nenos de Ponteceso, que eran unha referencia en todos os lados. Eliminas, da igual, xa non hai cociña para nenos, pois estamos perdendo de destacar e ao mellor criar máis
máis cociñeiros e cociñeiras que teñan éxito por aí polo mundo, que monten restaurantes e que destaquen, como esos nenos e nenas que aprenderon a cociñar, non só para dedicarse á restauración, sino polo valor que ten saber cociñar e unha cociña saudable. Quitaron o tema das piraguas, que era estratégico para Ponteceso. A ruta cicloturista en Corme, tamén siguen insistindo en non facela. Este verano tuvemos camiñar na noite, que tamén tiña moito éxito ese programa. A festa marisqueira do ano pasado non a fixeron, tuvemos mal tempo en Semana Santa, pero podían facela un mes despois, e non sabemos se a van facer este ano. En política de vivenda non sabemos que están facendo para que a xente poda ter vivendas e para seguir arranxando as vivendas dos mestres e que haxa, ahora que o Estado está proporcionando a Xunta moitos cartos para a vivenda pública, si dotaron de suelo a Xunta para ver novos proxectos de vivenda pública ou de vivenda de promoción pública en Ponteceso. Da promoción de industria xa falamos nunha das mocións que presentamos. O polígono de Tella está paralizado. Hai empresas que teñen que ter o material fora da empresa porque xa non lle escolle nada. Que estamos esperando a que marchen para outro polígono. A ver, eu creo que é fundamental a ampliación do polígono. E mire, o tema da débeda, nós insistimos sempre que cando marchamos do Concello quedaban 2.700.000 euros na cuenta e o pago da débeda de 2025 deste orzamento non pasa de 300.000 euros. Vale? E se foron, por exemplo, do pai da Diputación, pois foron obras que foron licitadas en procedimento aberto, porque a Diputación obliga, que tuveron un control exhaustivo da súa ejecución, e os veciños están disfrutando desas obras. Así que o tema da débeda non pode ser unha excusa. É dicir, se hai un resumen deste orzamento é que gastan o 99% do orzamento en abrir a porta pola mañá. Vale? En pagar os sueldos municipales, en pagar esos complementos que otorgan a algúns empleados e outros non, e que é iso que gastan, en abrir a porta. Pero así non progresa un concello, alcalde. E a liña que ten de bloquear a oposición, de non falar coa oposición, de negarnos a posibilidade de presentar plenos extraordinarios, eu creo que iso non é o que vostede prometiu, que dixo que iba a ser dialogante. Eu creo que iso aí vai por un moi mal camiño. Gracias. José Manuel, que non me dou tempo a responderche antes, poucas actividades, dixeches. Estamos facendo actividades en todas as parroquias. En todas as parroquias hai 2 actividades, cousa que nunca se fixo aquí nos últimos anos. Cestería, uso do móvil, esas actividades todas, algo máis, que me pode recordar Marisé, que ora non me acordo, están repartidas en cada unha das parroquias. Externalizar servicios. Externalizamos servicios porque non temos medios propios para facelo. Temos 3 operarios do Concello na calle. E creo que usted foi xefe neste Concello e sabe ben os operarios que temos. Incentivos aos funcionarios. Nos estamos pagando as productividades que creemos que debemos de pagar. Como cando estaban ustedes no goberno, pagaron as que ustedes entenderon que tiñan que pagar. Senda de testemunho, 25 anos. Eu aportei o meu grande area. Creo que os que estamos aquí aportamos o noso grande area, que era reter o crédito. A partir de aí, eu máis non podo facer. Única inversión en Ponteceso o aparcamento? Sí, porque Ponteceso, o Concello, máis que a Ponteceso. Corme o Ponteceso, Lestemoño o Ponteceso, Langueirón o Ponteceso. Todas esas parroquias son Ponteceso. Entón, temos que repartir o investimento en todo o Concello. Xosé Lois, que me fale usted de comercio e que me fale da cadena SER, ten delito. Co que ustedes fixeron co Avó de Galicia. Co que ustedes fixeron co Avó de Galicia. Hoxe pedín as facturas do Avó de Galicia do vosso último ano de mandato. Escandaloso. Escandaloso que fixechedes co Avó de Galicia no último ano de mandato. E ven usted a min dicirme algo da cadena SER. Eu salín o viernes ás 10 da noite deste Concello reuníndome coa xente do comercio e deixándolles traballar e prometendolles o meu apoio e dixenlle, ide salir este ano aquí con unha campaña de comercio sin alardear en ningún lado non, reunindo os actores que teñen que estar, os comerciantes deste pueblo, os publicistas
e as persoas que de verdade saben de como facer unhas campañas. Non estando o alcalde intervindo, non, deixando que eles a fagan. Este venme falar a min, que fixeron ustedes polo comercio? Pagarlle a Voz de Galicia 70.000 pavos a máis darlle 1.000 e pico de euros todos os meses. Eso foi o que fixeron ustedes. Gastamos en abrir a porta toda a masa salarial que hai neste concello, exceptuando o técnico de museos, generaron a ustedes. Toda a masa salarial, digo ben alto, que hai neste concello, generaron a ustedes. Eu non generei un solo posto de traballo máis con técnico de museo. O ano pasado ciñímonos estritamente a forrar o capítulo 1 para poder facer un modificativo de crédito e poder usar ese diñeiro a final de ano en outras cousas. Non me fala usted de que gastamos diñeiro en abrir a porta. Porque se o gastamos é porque o seu goberno encheu este concello de 3 persoas en medio ambiente, oficina técnica despoblada, cando temos que ter ben dotada, oficina técnica despoblada, intervención despoblada e outros departamentos cheos de persoas. Iso fixeron vostedes, porque eu non contratei a nadie para este concello. A nadie. Un técnico de museo que me pediu o pleno, que me pediu todo o pleno que tiñamos que contratar un técnico de museo. Ben, procedemos á votación. Quería pedir un turno de palabra. Breve, un minuto. Teno. Gracias. Moi ben, para min é moi importante o tema do aparcamento de Valdés. A ver, estamos falando dunha cesión que, polo que se ve, vai por ciclos electorales. É dicir, remata coa legislatura. Quere dicir que pasa? Que se non entra o alcalde ou a corporación que lle compensa o cedente, xa desaparece o convenio. Eso vamos a poñer nome, pero ten un nome moi claro. O que está claro é que se van a investir esos cartos, a cesión ten que ser a longo prazo, porque ten que compensar o que é o investimento público, ten que compensar o importe dese investimento. En todo caso, o que hai que facer, igual que vostede que seguía tanto polo modelo de urbanismo e de desarrollo que se fai en Carballo, por exemplo, o lógico é que esa cesión sexa indefinida mentras non haxa unha licencia de desarrollo urbano desa parcela. Vale? É dicir, que haxa ou a largo plazo, como se fixo coa cesión da Retoral do Couto a 25 anos, ou de forma indefinida, ata que, evidentemente, un terreno urbano consolidado e o día que a propiedade presente unha licencia de obra e se lle conceda para desenvolver urbanísticamente ese terreno, vale, que se faga aí unha promoción de viviendas e baixos comerciales, que sería moi bo para dinamizar Ponteceso e para ganar veciños e veciñas, pois en ese momento sí devolverlle o terreno, pero non que sea por ciclos electorais, porque eso pinta moi feo, eso pinta moi feo. Así fixo cando estaba o Partido Popular en Valencia, con Camps, coa Fórmula 1. Saliu nunha roda de prensa dicindo se estou eu de presidente, ven a Fórmula 1 a Valencia, se non xa non ven. Claro, as críticas foron por todos os lados, verdad? Pois eso, eu creo que non se fan así as cousas, alcalde, e rectifiquen ese tema porque ese aparcamento é importante. Ben, Lois, invito-lle a que vai falar ca familia de Valdés. Nada máis, non lle respondo máis que eso. Colle usted os seus zapatos, vais ás escaleiras, pida cita a Rosario Mas Teresa, vai a falar con eles. Non lle digo máis. A xente que opina o que queira. Só lle digo eso. Usted vai a Xunta Teresa e a Xunta de Rosario. Fale con elas e intente negociar vostede. Vale. Intente negociar a ver se isto é un aparcamento para o goberno. Isto que nos está pasando ahora non é por este goberno, nin é polo anterior. Sabe por qué? Pola desconfianza nas persoas. As persoas deixaron de confiar en nós. Eso generaron vostedes. Eso generaron vostedes. Que a familia Valdés desconfíe de nós pasa porque eso generaron o trato que usted tivo con eles. Portáronse con eles como se portaron e ahora os Valdés non confían en nós. E non queren xogar máis alá do plazo que nos deron. Se o queremos ben e se non queremos non pasa nada.
a propiedade deles. Esa é a realidade. O terreno é da familia Valdés. E se queremos, temos que ir aí abaixo e sentarnos con eles. Eu non en ningún momento vindín de que isto vai a quedar se eu estou ou non estou. É decisión de Teresa e de Rosario, que fagan eles o que queren. Eu que si creo que o estilo vai ter complicado. Iso sí que eu creo. Ben, procedemos á votación. Votos a favor do orzamento. Votos en contra. Abstencións. Quedan aprobados. Seguinte punto de orden do día, señor secretario. É o expediente 2025/X999/000066. Aprobación do ditame da aprobación inicial do proxecto de expediente de expropiación por tasación conxunta do camiño agrícola entre Brantoas de Arriba e Brantoas de Abaixo. O ditame, na súa parte dispositiva, establece o seguinte. Primeiro, aprobar o inicio do expediente expropiatorio por procedimento de taxación conxunta das parcelas afectadas pola obra Camiño Agrícola entre Brantoas de Arriba e Brantoas de Abaixo, cuxo proxecto foi redactado polo enxeñeiro de Camiños, Canles e Portos, Rubén Calvarro Rivadulla, colexiado número 30.511, en decembro de 2024, cun orzamento base de licitación con IBE que ascende a 116.670,40 euros e que incorpora os documentos sinalados no artigo 118 da Lei do Solo de Galicia, o que leva implícito a declaración de utilidade pública e a necesidade de ocupación tal como establece os artigos 11 do REF e o 94 do texto refundido de réxime local. Segundo, someter a información pública polo prazo dun mes mediante a inserción dos anuncios no Diario Oficial de Galicia nun xornal dos de maior circulación da provincia o proxecto de expropiación para a execución da obra Camiño Agrícola entre Brantoas de Arriba e Brantoas de Abaixo, cuxo proxecto foi redactado por Rubén Calvarro Rivadulla, para que aqueles que poidan resultar interesados formulen as observacións e reclamacións que consideren convenientes, en particular no que atinxe a titularidade ou valoración dos respectivos dereitos. Terceiro, a relación de bens e dereitos afectados polo expediente expropiatorio é a que figura na tábua. Cuarto, proceder á notificación individualizada mediante traslado literal das follas de aprecio da proposta de fixación dos criterios de valoración a todos os que aparezcan como titulares de bens e dereitos no expediente, para que poidan formular alegacións no prazo dun mes contado a partir da data de notificación. Quinto, poñer de manifesto a conveniencia de presentar certificacións rexistrais e demais documentos que acrediten titularidade dos bens e dereitos afectados, advertindo de que o pago únicamente se realizará a favor dos titulares rexistrais de dominio, ou no suposto de fincas que non figuren inscritas, co titular segundo os títulos xustificativos do seu dereito completados con certificacións negativas do rexistro da propiedade. No resto de casos, procederase a consignar na Caixa Xeral de Depósitos o importe dos xustos prezos das fincas. Sexto, advertir que a publicación do presente acordo surtirá efecto tamén os efectos previstos no artigo 44 da Lei 39/2015 de Procedimento Administrativo Común de Administracións Públicas, para aqueles interesados aos que non poida serlle practicada a correspondente notificación. Bien, teremos ao pleno un asunto que con nosos socios do goberno viñamos falando, que era facer un camiño na parroquia de Brantoas, entre a parte de Brantoas de Arriba e a parte de Brantoas de Abaixo. Consideramos acertada a petición do Partido Galego, xa que a comunicación por esa parroquia é deficiente polo número de casas que hai, con a distancia entre elas demasiado justa para calquer tipo de tráfico pesado. Estamos falando de que recorremos esas fincas, son 76 afectados, dos cales 73 ou 72, non o podía concretar ahora mismo, deron o seu ok, pero había 3 persoas que de alguma maneira, persoas maiores que non vían o tema da cesión. Despois de preguntar como facer isto, o que nos dixeron tanto por parte de Secretaría como para asesoría jurídica era que deberíamos de facer unha expropiación, que ao final non é máis que unha valoración onde todos os afectados reciban unhas cantidades polas partes ou os metros cedidos, vale? Cantidades que vos paso a ler para que máis ou menos teñades un contexto.
Vale, 32,92, 4,47, estou falando sempre en euros. 2,45, 76,95, 74,41, 14,58, 31,67, bueno, así hasta 76, donde a cifra máis alta de pago son 179,26 e hai cifras de 4,75 a 4,85 euros. Pretendemos que pensábamos que o que non podíamos facer é expropiar a 3 e que 73 de boa voluntad que dixeron que sí que aportaban a súa parte de terreno, eses 3 que se beneficiaran de alguma maneira. Entonces creemos que o sistema máis lóxico era unha expropiación. A maioría da xente xa trouxe a documentación, como moi ben dixo a secretaria, esa xente que non o encontremos depositarase o diñeiro na caixa, consignarase o diñeiro na Caixa Xeral de Depósitos e a partir de aí publicarase no DOGA e no diario de maior tirada. E unha vez feito todo ese trayecto temporal, licitaremos a obra, que é a intención de que este licitada e adxudicada e feita antes de final de ano. Ben, José Manuel, ten uso da palabra. Fátima. Roberto. Juan. Nos decir que unha obra que nos levábamos nos programas, nos comprometemos ca xente de Brantos, que considerábamos que a parte de Brantos de baixo xa non o tránsito tiña un problema de seguridade en caso de ter que baixar abaixo con coches de emergencias e vehículos grandes. Foi unhas cousas que nos trouxamos ao goberno, estamos contentos de que pode seguir allá. Xosé Lois, temos a palabra. Moi ben, nós xa nos estuvéramos cando trouxeran ao pos esa obra. Pareceme que é unha oportunidade perdida. Non sei cantas reunións dio o alcalde que fixo en Aguas de Galicia, de momento, o que ten un convenio de 750.000 euros para levar o saneamento á parroquia e veo, Malpica. Ponteceso non ten ningún convenio de 750.000 euros. Medio rural, cantas parroquias de Ponteceso están sin a parcelaria, vale? Estáse perdendo unha oportunidade de conseguir vías de comunicación. Mire, por exemplo, na parcelaria, na última que se fixo de Torres e Nemeño, cantas pistas se utilizan como vías de comunicación, como esta que se vai a facer, que é todo por zona agraria, pola agra de Brancoas, que é zona de suelo rústico de protección agraria, co cal é completamente compatible, se se fixera a parcelaria, facer esa e outras vías de comunicación para conseguir comunicar por fora do núcleo urbano esos dous ámbitos dos que fala Juan, e a parte deso, pois conseguir que se desarrolle, que non se perda a actividade agraria nesa parroquia tan importante do concello, pero que non é só que estamos perdendo de pedir o mellor unha parcelaria para que fixera esa pista, e que se están deixando de invertir no que son as pistas de Brantoas e de Niñóns, que son as que había que facer. É dicir, nós, cando estábamos gobernando, fixemos un gran investimento en Brantoas e Niñóns en pistas que son as que agora están arregladas, pero ves cara a Carballido e xa vemos onde acaba ese asfaltado, e xa o resto do tramo, en Brantoas de Baixo, está en moi mal estado. Ese sí que hai que meterlle mano. Temos unha oportunidade de desarrollar o noso sector turístico e temos abandonado o tema do aparcamento de Niñóns. É dicir, Costas comprometiuse co Concello que se lle cedíamos terreo cerca da praia, facían un gran investimento, o mellor de $500.000 ou de 700 ou 800.000 euros, para facer unha área recreativa cerca da praia e un aparcamento cerca da praia. Pois iso hai que facelo vía unha modificación puntual ou un plan especial, e unha modificación do plan xeral. Iso hai que facelo. Pero que, mentras tanto, por exemplo, temos a pista que vai a Niño do Corvo e a Porrido, que está intransitable. É que xa non é só que non se poda pasar por coche, só se pode andar en tractor.
e que ni siquiera desbrozaron, están os toxos chegando ao medio da pista. Son unhas praias moi bonitas do Concello, pois que tamén hai que cuidar. Entonces, aparte desta obra que nos vamos nos abster, non nos vamos opoñer a este expediente, igual que non nos opuxemos cando se meteu no POS, creemos que está perdendo o alcalde unha ocasión moi importante, gobernando o seu partido, de conseguir novas concentracións parcelarias, novas infraestructuras para todas as parroquias que non teñen a parcelaria, e máis, mentras tanto, que se dediquen un pouco a mellorar todas as pistas de Brantoas e Niñóns e as outras parroquias que están agora moi deterioradas. Por lo tal, dámoslle ese toque de atención, aproveitando que traen isto ao pleno. Ben, Xosé Lois, cantas parcelarias fixo usted en 8 anos? Pode yo dicir aí a xente? Cantas concentracións parcelarias? Non usted. Usted, máis o anterior mandato de José Luis Fondo, cantas concentracións parcelarias se fixeron en Pontevedra? Respóndelle, por favor, se quere. Costas, prometiu 1 millón de euros para un aparcamento na praia de Niñóns. Está seguro deso? Usted non ve que vimos aquí, dicimos cousas que quedan gravadas, que se levanta unha acta, é que, de verdade, é que é normal que nos vexan como nos ven. Un aparcamiento de 1 millón de euros en Niñóns. Acabo de dicir usted aquí, un aparcamiento en Niñóns de 1 millón de euros. Así nos vai co de Valarés. Así se luciron ustedes co aparcamento de Valarés. Pistas sin arreglar, ten razón. Temos pistas por todos lados sin arreglar. Pero facemos o que podemos. Coller Miñoa, estamos en Langueirón, creo que vai quedar Langueirón este ano listo. Oye, isto encontrámoslo como encontramos. E non lle quero meter a culpa a ustedes, teño que cambiar eso, ten razón. Iso chelo outro día aquí e ten razón, isto non é... Pero, hostia, usted non pode eludir a realidade. Usted non pode negar o que pasa. Se as pistas están dañadas agora, é porque viñan dañadas antes. Supoño que ustedes recibirían unha herencia mala. Vale, pero non pode vir agora en un ano, 8 meses ou 9 meses que nos levamos aquí, dicirnos que temos que arreglar todo, que está todo desastrosamente mal. Son o primeiro en admitir. Vale, son alcalde deste pueblo, antes que este aquí son alcalde, eu non me escondo, e non me colgo medallas, son o culpable de que a situación actual do Concello sexa que é. Pero, ojo, este presuposto que trouxemos hoxe, intentamos que sea unha realidade, que se ajusta a unha realidade, o máis cercano á realidade. Esta señora que está aquí sabe as horas que perdín para intentar ir ao máximo exacto á realidade, non engañando a xente, non lle prometendo cousas que depois non vou facer. E dixenllo fai uns meses, e alguén fora aquí dixenme, tirache esta piscina. Dixenllo, cando acaba a miña legislatura, a nosa legislatura, perdón, en plural, cando acaba a nosa legislatura a saber se a Xunta invertiu dinheiro aquí ou non invertiu. Está sempre contra a Xunta. E ainda non me escoitou nunca a mí unha sola vez atacar a Diputación nin o presidente da Diputación. Nunca, unha sola vez. Eu non atacarei nunca o presidente da miña Diputación tamén. Da miña Diputación. Sobre todo por qué? Porque ostentou un cargo. Sabe por que usted non o recibían ben? Porque usted non respeta os cargos. Isto non é nin a primeira, nin a segunda, nin a terceira persona que vamos a dir, é que non respetaba. Ese é o problema que ten usted. Non respeta. E se non respetamos, despois non nos respetan a nós. Limpieza viaria. Vou contar unha cousa que me pasou esta semana, que tiña pensado guardar para máis adiante. Uns días antes das eleccións pasadas, que ustedes xogaron sucio todas as eleccións, toda a campaña electoral xogando sucio. Ustedes chamaron a unha empresa que chamei esta semana para vir facer un traballo a punta deso. Porque estábamos chamando a unha empresa e non nos daba vida. E por medio de outra persona chamamos as empresas, sabes que me dixo? Usted é Xosé Lois.
Non. Entonces pasaremos por aí. Porque este señor encargou nos traballos por 30.000 euros antes das eleccións. E cando fomos a cobralos, díxonos que non podíamos facturar máis de 18. Quere que lle diga o nome da empresa? Eu creo que temos que intentar ser serios. Nós aquí a ningunha empresa engañamos. A ningunha. Ben. Podíanse ir... Quere o turno da palabra? Sí. A ver se algún momento poden ir co orde do día e non falar... Isto parece un partido de tenis na que non ten explicación. Usted ten o seu turno da palabra, José Manuel pode utilizar, pero non ten por que referirse a nadie. Coño, pero se é unha expropiación, non sei a que ven ahora toda esa historia, non entendo. Procedemos á votación. Perdón, quería intervir. Un turno da palabra, José Lois, último. Gracias. Ben, insistolle, alcalde, si Costas invierte en todos os concellos de costa de Galicia nos que se dotan de terreos públicos, vale, se lle ceden os terreos, porque un dos obxectivos do Ministerio de Transformación Ecolóxica, o Ministerio de Medio Ambiente, antigo Medio Ambiente, pois un dos objetivos é sacar os coches do dominio público. Entón, con ese objetivo de liberar o dominio público para que non haxa ocupacións do dominio público, pois sí que se fan investimentos, e ademais con fondos europeos. Eu chamei a atención varias veces, porque se ven estánse facendo investimentos de fondos europeos en todos os concellos, en Ponteceso non temos noticias de que se estén aproveitando esos fondos europeos, o cal, para nós é unha gran perda dunha oportunidade. Mire, cando foi o Prestige, Ponteceso foi un dos concellos máis afectados. Sin embargo, non aproveitamos ningún tipo de investimento. Mire, Vimianzo, que non ten casi costa, Laracha, que ten moi pouca costa, ten a costa de Caión nada máis, mire que polígono conseguiu co Plan Galicia, que foi un efecto do Prestige. Ponteceso nada, non conseguiu un gran polígono, non conseguiu un gran investimento. Vale, iso foi porque a corporación que estaba do Partido Popular non aproveitou a ocasión como aproveitou Vimianzo e como aproveitou Laracha. Estoulle mencionando concellos de distinto signo político, para que non diga que eu falo mal da Xunta. Non, mire, o Gallá consiga vostede un convenio de 750.000 euros para o saneamento de Anllóns, igual que conseguiu a Malpica ese convenio para o saneamento de Bego. Vale, non lle estou dicindo que sexa malo que a Xunta invista en Ponteceso, todo o contrario, pero preste atención a como están as pistas e como están os accesos en Niñóns e Brantoas, o tema das zonas urbanas, e aproveite o tema das parcelarias. Vale, nós desde que entramos colaboramos lealmente coa Consellería de Medio Rural en todo para que se avanzase e se rematase a parcelaria de Cores e Nemeño. Vale, respóndolle eso. E tamén fixemos investimento desde que o Concello recibiu os terreos no seu mantemento. Vale? Dentro das posibilidades fixemos as melloras que puidemos. Agora, tamén lle decimos que hai que seguir avanzando por esa vía, e que nos diga se foi a medio rural a pedir que se fagan máis parcelarias, porque hai moitos terreos no rural que están abandonados en suelo rústico e queremos que se traballen e se consigan infraestructuras, e así o Concello non ten que destinar fondos propios ás obras de infraestructuras como se está facendo en Brantoas e Niñóns. E, bueno, se nos fala de Langueirón, mire, Langueirón é unha das parroquias que ten as pistas en peor estado. Non sei se vai vostede por Langueirón estes días, pero está fatal Langueirón. As únicas pistas que están ben son esas que lle digo eu, que nós fixemos con aglomerado, non con río asfáltico, con aglomerado. Esas sí que están en bo estado. A excepción das que se romperon para meter as tuberías, que se lles fixo unha mala reposición, vale, por parte do seu goberno, que non se preocuparon de que a reposición do asfalto quedara ben, e agora hasta esas tamén están estropeadas. Pero as que se fixeron a Cio Lesario e outros sitios de Langueirón,
As que están ben son as que se fixeron na nosa época, por qué? Porque se fixeron ben, con aglomerado, e igual que as do resto do concello. Ok. Ben, aparcamentos de costas, di usted. Nós fomos a costas, Constantino Maseu, creo que, agora non me acordo, 2 ou 3 veces. Fomos a costas 2 veces. Sabe o que conseguimos? De costas. Por lo menos ter claro que o Petrillo de Valarés temos que arreglar nós, porque eles non van a arreglar. Podría comentar que é compañeiro seu. Vale. Quedou-nos claro que o Petrillo de Valarés temos que levantarnos. Mais que nos quedou claro que iban cerrar o tráfico a molla. Eso quedou-nos claro tamén. Perdón? Que iban cerrar o tráfico a molla, como así o fixeron. Vale. Langueirón. Ten que ir a Langueirón. Vale. Leva algún día sin ir a Langueirón. Recomendo que vá algo a Langueirón. Vale. Nós, Constantino, que é o Concello de Obras, desde que estamos nós, non se emitiu un solo riesgo asfáltico. Ni uno. 0 riesgo asfáltico. 0. Todo aglomerado. Non creemos no riesgo asfáltico. Eso foi o que fixeron vostedes na parroquia de Tallo, algunha zona da Campara. Eso foi o que fixeron vostedes ao final para intentar ganar as eleccións. Como moi ben lle recordou algún contratista. Ojo que isto non vale para nada. Nós eso non fixemos. 0 riesgo asfáltico. Vai usted, non fui a Langueirón. Doume de conta que os tíos non fui a Langueirón nin onte nin antonte. Nin a semana pasada, ten razón Constantino. Nin a semana pasada. Debería dir algo a Langueirón. Langueirón está aglomerado, queda pouco para aglomerar en Langueirón. Vale, máis do que quixéramos, seguramente. Pero xa está bastante aglomerado, Fondos europeos. Ponteceso, ou moito me equivoco, ou esta legislatura vai ter fondos europeos. Sísteme con Aguas de Galicia co tema do convenio. Outro día, Malpica, que usted pon aí de exemplo, Malpica levase 70.000 euros dunha obra, Ponteceso levase 975.000. Vieron anunciar non anunciei eu, vieron anunciar fai uns días a delegada territorial. Ponteceso, 975.000. Unha obra que ven desde a glorieta de Cantarrarana hasta o puente. Ben, procedemos a votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Pasamos á parte de control e de fiscalización. No primeiro punto está a dación de conta das resolucións da Alcaldía dende a número 41/2025 do 31 de xaneiro ata a número 166/2025 do 14 de marzo. En mocións resolutivas non constan presentadas mocións en prazo. En pregos e preguntas. Ben, ten a palabra as mocións que presentaron no día 12, ás 12:01 da tarde, están fora da praza. Ben, pois queríamos lelas. Non se poden ler. Para consideradas a urxencia do pleno. Teñenas que poñer para o próximo pleno. Neste pleno non se van a someter. As normas son para todos iguales. O día antes do pleno, ás 12 da mañá. Pois pediremos mañá un pleno extraordinario con esas mocións, se non as deixa... Usted está no seu dereito de poder utilizar un pleno extraordinario. Se non as deixa ler, siquiera, no. E que se vote urxencias, no. Presentaremos mañá nun pleno extraordinario. Perfecto. Ten rogos e preguntas que facer? Ten sin contestarlos do pleno anterior. Si, voulles contestar. Pero empezamos por API. Vale, José Manuel, ten rogos e preguntas que facer? Teño preguntas feitas que non me contestou. Teño. Pero vai facer unha máis ou contesto primeiro as outras? Contesto de primeiro. Vale. Preguntoume os gastos do camión do lixo e o alugueiro. Vale, trouxenlle as facturas.
que os tiña aquí. Transportes e servicios Santelo, 605 euros. Ramiro Antelo Ordóñez, reparación do camión, 519,19. Ramiro Antelo Ordóñez, 4.395,95. Souto Galicia, 544,50. Transportes e servicios Santelo, 1.936. Transportes e servicios Santelo, 15.829. Taller Estrada, 3.980. Ramiro Antelo, 275,34. Ramiro Antelo, 9.110,88. Transportes e servicios Santelo, 11.957. Transportes e servicios Santelo, 15.829. Sí, sí, claro. Recordarlle que isto tiñamos que entregar, porque o dixo ademais no pleno, ao día seguinte do pleno de setembro, bueno, hai 6 meses. Pedindo 3 veces, mi caso, e agora, ao fin, consigo. E fixámonos en que gastou, nos amaños, pois será o normal, pero gastou 15, 26, 30, casi 40.000 euros, ou máis de 40.000 euros, non podo, en alquilar camións para a basura. En vez de arreglar o camión rápido, non, gastamos 40.000 euros, 40.000, en pagarlle alquileres e vos todos son os que xestionan ben. É dicir, tuvo o camión durante xulio e agosto, tuvo ali todos os días parado, a intemperie, esperando a que se decidiran a mañá, o mesmo así. Terminou? Sí. Sí. Ben. Formulou outra pregunta. Accidente do río. Hora de comunicación co GES, 16:15. Hora de chegada ao accidente, 16:18. O Nissan NV300, matrícula 3409 LGF. Camión Mango. Hora de comunicación, 16:18. Hora de chegada ao accidente, 16:22. Algo máis? Sí. Mi, non me cadran as fechas, bueno, Isto non pode dicir vostede. a mí non me cadran. Vostede non pode dicir isto porque usted foi concelleiro neste concello. Sabe que o coordinador de emerxencias tan pronto ten unha chamada, ten que comunicala. Ten que comunicar. Estas quedan registradas, Isto non pode dicir usted que non lle coinciden. Estes son datos que pode usted consultar, que non son inventados por nós. Aquí hai un parte firmado. Isto non o traigo eu, hai un parte firmado. Ben, o que está claro non é. Isto era para falar nunha comisión, non quixo facelo vostede, e o que está claro. Isto que xuste un pleno, José Manuel. Perdón, pois non pleno porque pediron antes de que se falara nunha comisión. Recordo perfectamente. O que está claro é que o servicio, pois, foi, e eu tamén fun hasta allí, foi defectuoso. É dicir, non é posible
que unha persoa este dentro dun coche, se quere para, perdón, se pon usted así, cando queira falamos de todos os xeitos tamén se fala, xa que se pon así, de que o coordinador do GES non estaba no lugar adecuado, que estaba nunha comida con... Iso é o que fala a xente. Pero, comida... pero a ver, aquí vimos a dicir o que fala a xente ou vimos a falar de realidade? Eu estou dicindo o que pasa. E que puxos a soplar. Que non se pode falar, nada, non se preocupe. Está todo perfecto. A persoa afogou porque había auga, punto. Espera, pronto. Sí, Juan, vas ter a palabra. É que é gravísimo o que usted está dicindo. O sea, temos un parque... Que é grave. É grave que usted faga esas insinuacións que o coordinador do GES non estaba no lugar do siniestro cando temos acreditado que estaba. Temos acreditado que estaba o coordinador. Usted di aquí que a xente fala. E ao mesmo tempo dixo usted aquí que usted foi ali. Sí. E non digo o coordinador do GES. Que casualidade. Casualidade, pero non o digo. Xa que supongo usted falou. Son o coordinador de emergencias. Eu sí que non estaba. Estaba no outro lado. Usted non ten que estar, non, podía estar, pero vou dicir o que me pasou. Vou dicir o que me pasou. Que a mí si me chamaron para confirmar o que me pasaba. Intentei falar co coordinador e non pudo falar comigo porque estaba metido no río. Porque estaba metido no río. En riba do coche. Chamei en 3 ocasións e non me respondía. Cando se puxo en contacto comigo, comentoume o porque non me collera, que lógicamente non me iba a coller o teléfono a mí, estando en donde estaba. O coordinador do servicio do GES foi a primeira persona do GES en chegar ali. Fui a primeira persona en chegar ao sitio do GES. E chamaron e en 3 minutos estaba ali. Podía ser que estuvera comendo, que comer temos que comer todos. Non, xa, por suposto. Pero podía ser que estuvera comendo na casa. No. Os pais. Si fora a hora de comer, para aquela hora, dudo que estuvera comendo. Eu intentei falar con elas en 3 ocasións e non pude. E cando el me contestou a min, o resultado xa era o que era, e falou comigo e díxome o que pasara. Pero ele estaba na auga, cando eu intentei falar con elas en 3 ocasións. Porque me chamaron ao direito, estando eu fora, que non estaba aquí. O que non podemos é andar con a recuperación do que dixa a xente que estamos falando de unha cousa moi peligrosa. Pois perfectamente. Por eso que estamos falando de unha cousa moi peligrosa. E despois temos que entender unha cousa. Non podemos tirar por aí porque hoxe estamos nós e mañá están outros aquí. E os servicios de emergencia moitas veces, pero moitísimas veces, non sacan os resultados que eles sempre quererían sacar. Non os sacan. Pero que non podemos é desde o Concello, porque aquí concejales e representantes somos todos, da xente. Pero a ver, que pretenden? Eu Eu pedín que se falara isto nunha comisión. Non quixo, preguntei no pleno, e parece que son eu culpable. Vamos, era simplemente ter claro o que pasou. Eu non o teño claro. Estuve ali, a verdade que non entendi moito o que pasou. Teño claro. Non entendi moito o que pasou. Eu non estuve ali. Ademais, falei deste mismo caso. Falei do caso en que un coche hai 50 anos enchufouse no río o luz da barquiña, de noite, ás 12 da noite. E enchufouse no río e non se vía o coche, estamos falando, e sen embargo, houve unha persoa, en este caso, Manuel García Pañas, que se torou o río, que buceou,
e conseguiu salvar a 2 persoas nun sitio de noite que non se vía nada, e aquel coche que estaba ali estaba co cu para arriba, pero sin algo, quer dicir, pois eu non entendo, a mí non me entra na cabeza que non se pode romper o cristal da parte de arriba e meterse ali para... non me entra na cabeza. A parte de arriba de onde? Coche? O coche non estaba para rodas para arriba? Que? No. Estaba... Sí que estaba. Estaba carro para arriba, pero non tiña auga por todo. Bueno, É igual. E ademais, eu non estaba. Repito que tiña que ser unha comisión, non... Eu contestorlle que usted estaba falando. Usted dixo que non viu o coordinador. Usted dixo que non o viu. Eu falei con el, cando el pudo falar comigo, e salía da agua, pois non o sei. Non o sei. Eu non me estou referindo ao ben que quereríamos todos que salir ao servicio. Non estou falando deso, pero que non estaba, que non chegou todo, non, porque non é verdade, porque falei con el. Ben, pregunta do BNG. Había outra, esta. Perdón. Iluminación de Navidade. Dixo que nós gastáramos, di que o alcalde falou no mes de outubro con unha empresa coa que chegou a un acordo para instalar a iluminación de Nadal por 15.000 euros. E ao cabo duns días se publicou nunha licitación por 26.000, que como a licitación quedou deserta, falou con unha empresa coa que acordou un importe de 15.000 euros. Di que non sabe a cantidade de arcos que puso a empresa, pero que Distrelec, que se cobrou 2.855 para a iluminación de instalación de brantos durante 5 días, e 15.000 por os demais que instalou durante un mes no resto do Concello. Algo non cadra. Tamén di que a empresa utilizou un camión do Concello e que saca unha licitación non se debe utilizar o camión do Concello. Ben, isto foi o que me preguntou aquel día, non? Sí, señor. Vale. O contrato do suministro para as luces de Nadal sacou a licitación, a primeira fase quedou desierto, se non me equivoco, e no segundo intento presentáronse, pedimos a 3 empresas axuda. Unha delas colliu co mesmo importe que o ano anterior, 15.000, e o que se fixo foi un contrato de 1 máis 1. Vale, un con un opcional para o Concello. Hai unha factura de 2.855 con 00 para Brantoas, que non coincide para nada co descrito, e así lle mandamos correxir a Distrelec. Vale, pero para nada, o alumbrado de Navidad foi único para todo o Concello, 15.000 euros para todo o Concello. Non houve distincións por parroquias. Os cuadros que había, os 70 ou 60 que había, respetáronse nos mesmos sitios. Vale, non tuvo Brantoas nin máis arcos, nin menos arcos que outras parroquias. Que non falei absolutamente nada. Usted dime 2.855 para a iluminación que se instalou en Brantoas. Vamos a ver, volvo ya. Os 2.855 son unha instalación que se fixo en Brantoas para a festa, non para Nadal. É dicir, isto a factura é de outubro e aparece 2.855. Vale, esa factura de 2.855 que se mandou modificar é precisamente as festiletras, tanto no Couto como en Brantoas. Esa factura, de 2.855. No cual venme a demostrar que hai que facer as facturas teñen que vir ben explicada, porque... Totalmente de acordo. Sí, no caso de que sea así, que agora claro, agora pasou o foso. De todos os xeitos, cando se houve o tema das 15.000 euros, antes de sair a licitación, usted fixo unha persoa, unha empresa, chegou a un acordo por 15.000 euros antes da licitación, por 15.000 euros, que despois non cumpliu. Dali a 4 ou 5 días foi cando saliu a licitación, que quedou desierta, etc. É dicir, gastou 15.000 euros no alumbrado, pobre, mal e arrastro, é dicir, daba
daba un pouco de pena ver o alumbrado das festas de Pontevedra, porque usted di, claro, non se pode gastar tantos cartos, pero unha cousa é gastar pouco e poñer algo decente, outra cousa é coller o barredallo que haxa no punto limpo e colgar por aí luces sin explicación. Dicir, daba un pouco de reparo. Gastou os 15.000 euros, pero o que era o tema de un alumbrado para o Nadal, pois deixaba moito que desexar. Totalmente de acordo. Pero imos ter que aclararnos. Usted aquí neste mesmo pleno díxome que agora viña eu e que antes dicía que só iba a gastar 15.000 euros e agora saben usted co gasto do alumbrado de Navidad. Isto díxome usted aquí fai pouco, Usted, nun dos últimos plenos, díxome que eu agora viña, que sempre falara de austeridade no alumbrado de Navidad e que agora viña gastando. Porque se equivocara, non lera o prego. Que era un maso. Como que non lera o prego? Eran 37.000 euros. Non. O prego foi desde un principio sempre 15.000 euros. Sempre 15.000 euros. Desde un principio. Nunca se alterou o prego. E non me diga que eu non cumprín. Eu lancei o prego das dúas maneiras sempre igual. 15.000 euros. Cumprín sempre. No próximo pleno entregarei, porque... Entrégamo, por favor. É que devo ler ao revés. Vale, pois, usted non que ler ben. Porque o prego convocouse das dúas veces igual. 15.000 euros, o mismo prego co ano anterior. O primeiro sacouse un prego e despois fíxose unha licitación directa. Bien. Unha invitación a outras empresas. Non é o mesmo. Ben. Polo mismo importe. Polo mismo importe, non? Bueno, ahora non o encontro, pero... Se eu quero ver teno aquí a interventora no seu ordenador, eran 2 anualidades. Teno aquí a interventora, pode enseñar. Con 2024 e 2025. Pero eso non son 2 anualidades, porque resulta que en todas as veces pon 2024 e 2025 porque coincide o mes de decembro co mes de xaneiro. José Manuel, pon 2025-2026. Aquí o tes. Se o queres ver, telo aquí. 2025. Claro. Pois eu mire, perfil do contratante, eu aquí leo alumbrado ornamental para a festa de Navidad del año 2024-25. Instalación, montaje, desmontaje y mantenimiento de eventos. Expediente 2024 C005 C/0000002. Entonces, algo falla. Non falla, José Manuel. A ver, o contrato, unha cousa é o contrato, outra cousa é o pago. Cando se fai o contrato? Faise para as Navidades do 24 e para as Navidades do 25. A retención hai que pagar en 25 e en 26. Cando acaba... Pero, a ver, eu non sei ler o que. Alumbrado ornamental para las fiestas de Navidad del año 24-25. Instalación, montaje, desmontaje... A ver... Sí. Explica. El contrato se quitó para el alumbrado Navidad 24-25, esa anualidad 1, el contrato que quedó desierto. Cuando se licitó en la plataforma de contratación, se quitó para 2 anualidades, una que sería para el 24-25, que se pagaría en el 25, que la retención se hace futura para el año 2025, y en el caso de que saliese elegido algún licitador, la otra anualidad sería para el 25-26, porque es un... Pero ese que es, la directa, la que salió en la plataforma de contratación. Se preveía una un prórroga. plazo de ejecución de 1 año más 1. El primer año, claro, es un contrato que coge parte de un año y parte de otro, porque Navidad empieza sobre, 20 de diciembre hasta el 7-8 de enero, era lo que estaba previsto en el pliego. Entonces, lo que se hizo fue una retención para el año futura, para el 25,
que pagaría la anualidad del 24-25 y si se quisiese se prorrogaría otra vez para el 25-26, que se pagarían el 26. No sé si me expliqué. Pero quedó desierta, con lo cual luego efectivamente se hizo un procedimiento directo de contrato menor. Pero la licitación era para 2 anualidades, 24-25, que sería una anualidad, y 25-26, otra anualidad. Y el importe eran de 15.000 más IVA, 18.137,90 cada anualidad. Pero esa quedó desierta, no se presentó nadie que cumpliera, bueno, yo creo que no se presentó. No se presentó nadie. Ben, pasamos a seguinte pregunta. Fátima, preguntas polos avances de mellorar o acceso ao parque industrial. Esperamos que antes de final de ano o acceso ao parque industrial este totalmente reparado. O aparcamento de Valdés. Bueno, unha das prioridades é tan pronto o presuposto pase a exposición pública, licitar rapidamente esa obra porque sabemos da prioridade que é para todo o mundo. E non sabemos, agora que aproveitamos que temos aquí a Adriú, que nos preguntaxe que día que faltaba un ata da sesión plenaria do 2 de outubro. Non sabemos se está colgado exato ou non. Creo que non. Tamén se pode falar. Sí, claro, sí. O labor é gravar, editar e pasarlo á empresa. A empresa é encargada de subir isto. Coméntello, por favor, eu tamén lle vou comentar. Vale. Que máis preguntas? Sí. Del PSOE, la 9. Vale. O Ciro do PSOE, no último pleno, fixo unha pregunta que di que os membros do seu grupo están moi preocupados polo retraso do recoñecemento da lei de dependencia ás persoas que o solicitan por parte da Xunta de Galicia. E máis despois de que llo recoñecen que poden tardar polo menos 2 anos para chamalos, pero o recoñecemento aínda ter que esperar 6 ou 7 meses para que concedan as axudas. Sexa unha libranza, sexa unha media dependencia ou unha paga. Di que os membros do seu grupo queren saber cantas persoas están tramitando a solicitud de recoñecemento de dependencia no Concello. En concreto, é que non recibiron axuda ese número de persoas. Un dato estadístico sen nombres e apelidos. Con tempo, levo esperando cada unha desde que se completou a solicitud de servicios sociais do Concello ata que recibiron axuda. Ben, estuvemos mirando isto con Rosario antes de subir. Temos máis ou menos 5 persoas diarias que entran en dependencia. Vale? De media, sin contrastar un número exacto. Hai días de 4, hai días de 7. Unha media, dixénolo antes de subir, entre 5 persoas diarias. Vale? 3 días de atención a cidadanía, foi Rosario, entonces estamos tendo sobre 180 persoas no que vai de ano. En cada trimestre, 180 persoas. Pero eu preguntáballe cantas están esperando que se completou a solicitud a Xunta e están esperando a que se lle concedan as medidas. Ese dato non yo teño ainda. E que iso é o que preguntábamos. Vale, pois ese dato non yo podo dar ainda. Temos medo e temos preocupación por todas as persoas cando veñen a pedir a dependencia porque están xa nunha situación totalmente necesitada. Entonces queremos saber cantas persoas que teñen completada esa solicitud de dependencia e de minusvalía, incluso porque moitas veces van xuntas a solicitud de reconocemento da discapacidade, do grado de discapacidade máis do grado de dependencia. Entón, cantas persoas que o Concello mandou o expediente a política social e a día de hoxe non teñen concebida unha medida. E canto tempo pasou desde que o pediron hasta agora. Ese era o dato que lle pedíamos. Facilitarei ese dato. Non o sei. O que sei é que non temos ningún grado 2, ningún grado 3 desatendido neste momento. Está todo o mundo de grado 2 e grado 3 atendido. Seguinte pregunta do voceiro do PSOE, falou fai un anaco do tema do alumbrado. Bueno, se contestei, estamos nun trámite de facer unha S, esperemos chegar a tempo para ter a lista antes de final de ano e poder, somos conscientes dos continuos problemas que temos co alumbrado.
Que previsión teñen de traelo e explicar o modelo SDS, porque escollen ese modelo e os informes que o apoyen? Vale, a pretensión é telo listo antes de final do 25. Mientras tanto van atender as nosas solicitudes de que revisen os horarios do alumbrado para que polas mañás non estén oscuras cando van os rapaces á escola e, por exemplo, en Ponteceso, mas en Corme, a veces está apagado o alumeado cando son horas comerciales e aínda a xente anda pola calle ás 8 da tarde e está apagado o alumbrado. Entonces, van a revisar eso, que se cumplan os horarios. Sí. Ben, fai outra pregunta aquí, o voceiro PSOE, que criterio de levar o roscón polas casas. Xa o dixon aquel día, todos os maiores de 95 anos. Agás en Brantos, que a asociación pediulle ao alcalde que tiñan eles roscóns, asociacións e pedimos entregar a persoas de 90. O resto entregouse a todos os maiores de 95 anos. Non houve unha sola persona que non tuvera 95 anos que quedara sen recibir roscón. E tampouco houve ninguna que estuvera por debaixo de 95, salvos da parroquia de Brantos, porque Brantos así o pediu e que si lles dera. Dependencias lo mismo. Actividade de cocina. Lo acaba de decir. Esto salió ahora en el pleno. Vale, en principio non hai máis preguntas. Os tres robos aí, que tampouco me contestaran. Había tres robos e tres preguntas presentadas. Sí, pero os robos non se responden, non se máis. Robos nos ten. Do día 12. Robos e preguntas do día 12. Pode formulalas, José Luis. Ben, xa que non nos deixou ler as mocións que eran asuntos importantes, como, por exemplo, os 100.000 euros que... Perdón, espera. José Manuel, tes alguna pregunta máis con respecto a este pleno? Para este pleno? Teño un robo. Diga. Pídolle que, cando non sei se rematou a obra de Limiñoa, a pista, se non rematou e non está contemplada a pintura das beiras, pídolle que se faga, porque ademais ten moita altura digamos, e que se faga, non sei se está contemplado. É dicir, hai moita, na beira rúa, digamos, que hai moita altura e de noite, bueno, aquilo non é moi fácil de ir por ali. Algo máis, José. Fátima. Roberto. Juan. José Lois. Podes facer as súas tres preguntas. Ben, imos proceder entonces a ler as preguntas e os robos. Estas sí que non as deixa ler, non como as mocións, pois que eran temas moi importantes, como é os casi 100.000 euros, o alrededor de 100.000 euros que calculamos que o Concello ten brevemente, sin cobrar do parque eólico. Preguntas. O tema da orientadora laboral que perdimos, que remato xa, unha frase máis, e máis outro tema importante que lle preocupa a xente. A pregunta número 1 presentada, que esta sí que non la deixa ler, é cando se vai contratar a sustitución da animadora deportiva, vale, que está provocando que se perdan actividades. Antes xa o dixemos, hai moi poucas actividades municipais, porque o seu goberno veu suprimindo actividades continuamente, e por unha que hai que a xente está moi contenta, además o tema da promoción da saúde e do deporte, que é tan importante, consideramos que é urxente a sustitución a cobertura desa ausencia ou baixa da animadora deportiva. Ben, tiñemos unha bolsa que le damos
do anterior mandato, fixemos os chamamentos, responderon 0 personas, ninguna persona quixo ese traballo. Fixemos unha generación dunha segunda bolsa que publicamos no BOE 28, número 28, o 11 do 2 de 25. A esa bolsa non se presentou nadie a oferta laboral. Hoxe en día mantemos mantenimiento, maiores, patín, acabamos de contratar un autónomo e tivemos que suprimir Zumba. Pero si contrataron unha empresa de servicios deportivos, Non contratamos unha empresa de servicios hai deportivos. empresas que proporcionan esas mesmas actividades, por lo menos temporalmente. Por que non optaron por esa, falar con 3 empresas que sexan de actividades deportivas, que teñan prestando ese servicio por La Coruña adiante ou por Galicia adiante, e preguntarles se estarían interesados en cubrir esa actividade, para que non se perda, para que os usuarios non perdan esa actividade. Xosé Lois, nos as cousas que contratamos, primeiro preguntamos se as podemos contratar. Non podemos contratar cousas e depois non pagalas. Non podemos. Dixo José Manuel que deixou 1,5 millón de euros de remanente o ano pasado sin ejecutar. E hai cartos, dixo antes a Voz de Galicia, que se gastaba moito, e gastou 3.000 euros nunha web que ten non sei cantos, 50 seguidores, en facer unha publicidade. Entonces, a ver, hai gestionar o Concello. Fale con esas empresas e repoñe as actividades, faga o favor. Xosé Lois, eu ao contrario de vostede, eu respeto aos técnicos do Concello, deixe facer o seu traballo. Os técnicos do Concello foron quen fixeron os chamamentos, quen chamaron a empresas. Vale, non hai unha sola empresa ou un coste medio normal que sea capaz de dar o servicio que temos nós ca nosa técnica. Porque a nosa técnica, gracias a Dios, temos unha técnica inmellorable que dá multitud de actividades. Eso todo no mercado, xa usted afora, vai unha empresa e pidille precio, e o coste sabe esta señora Maseu, inasumible para o Concello. Entonces, en vez de asumir esa factura, valoramos prescindir dunha única actividade, e é o que facemos, prescindimos dunha actividade e non malgastamos un montón de dinero. Vale. Iso foi a decisión que tomou o goberno, acertada ou desacertada. Habrá xente que diga que a decisión foi acertada e outra que diga que foi desacertada. Foi a nosa decisión. Foi unha decisión consensuada, a máis que máis peleou por isto foi Raquel. Pero non podemos gastar máis do que ingresamos. Non podemos. Entón, se ahora mismo tomamos a decisión de contratar esa empresa, vamos a ter que despois, posiblemente ao longo do ano, prescindir de outras actividades que en principio tiñamos pensado facer ao longo do ano. Entón, ese foi o motivo polo cal non collemos esa oferta. Segunda pregunta, por favor. Ben, xa lle preguntábamos polo o estado do alumeado público e, sobre todo, levamos insistíndolle que encenda dunha vez a fonte do Xardín Vello de Corme. Vale? É unha zona fermosa de Corme, é unha zona moi visitada, moi transitada, non entendemos ese empeño que teñen en non querer arranxar a fonte. É unha fonte moi bonita que temos en Corme, e teñen a parada a seguir, por que non a arranxan? E que iso non é tan caro, é cuestión de buscar a empresas locales, que hai empresas moi boas en Ponteceso, no tema de construcción, de fontanería, etc., e arranxar esa fonte. Por que non a arranxa? Si lle levamos pedindo varias veces que fagan. A ver, ven a Semana Santa, que política turística temos? A Fitur xa non vamos, pasamos de todo, cada vez hai menos actividades. A ver, que plan turístico ten o Concello para promover Ponteceso, para promover un turismo de calidade? Díganos, se ni siquiera arreglan a fonte de Corme, pois que van a facer a festa marisqueira este ano, non sei, explíquenos que van a traballar, porque no Concello hai que traballar moito, non é só boas palabras, hai que traballar, e que se vexan os feitos. Vale, fonte do Xardín. A fonte do Xardín non é un problema de luz, como di usted, é un problema de impermeabilización.
Constantino, pode explicar, que deso entende algo máis que a min, deixe o autor de palabra para que explique, por respondo yo ao seguinte. Bueno, temos aí xente para mobilizar, porque hai máis de dúas toneladas de auga que perde cada pouco tempo, entonces estamos a ver se nos dan un presupuesto para lá, pero bueno, como can traballa, non damos feito. Pero van a arranxar entonces. Sí, vamos parando. Vamos a arranxar sempre cando o presupuesto sea asumible. A nosa idea é arranxala. Pedimos un presupuesto e se tan pronto o presuposto de impermeabilización temos que impermeabilizar primeiro a fonte. Se xa a interventora de ok, nós impermeabilizaremos a fonte primeiro, pois arreglaremos as luces. En canto a Fitur, non fomos a Fitur. Usted cree que en Fitur nós íbamos a ganar moito turismo para o Ponteceso? Cree que todos os que van a Fitur consiguen ter moito turismo para o Ponteceso? Pregunto. Eu creo que é máis importante facer accións que nós podamos controlar. Nós sí que propusemos limpar 3 veces o camiño dos faros. Creo que iso é unha acción máis recomendable para o noso turismo. Vale? Aquí non somos mato. Todos vós aprobachedes non cobrar as terrazas, acordamos non cobrar as terrazas aos locales. Son accións que podemos facer. Pero se considera que ir a Fitur é o gran éxito de nós poder que o noso turismo explote. Pois é injuiciable e criticable que eu diga que se hai que promocionar nunha página, usted que diga que promocionarse noutra. E o camiñar na noite van a recuperar, non é? Non podemos recuperar camiñar na noite porque a persona que facía iso dentro do Concello sabe que leva non sei cantos meses de baixa. Non sei cantos meses. Chelo non comentou na comisión e somos os primeiros que queremos recuperar esa actividade, que nos parece, ten a razón, unha actividade que sería extraordinario para a xente maior, para todo o mundo. Bueno, pero, mentres que non teñamos un técnico, nós eso non o podemos subcontratar. Non temos fondos suficientes para subcontratar eso. Bueno, tampouco decían que non iban a pedir a subvención de turismo e este ano pediron por fin, a proposta nosa. Entón, eu creo que hai que ter unha política de promoción turística. Entón, eso é un concello moi turístico. E hai concellos que sí que están desarrollando unha gran promoción. Na Costa da Morte. Sí que pedimos a subvención de turismo. Mais, pode ler a seguinte pregunta. Ben, insistimos do perigo do alumeado para que presenten esa auditoría, vale? Co tema da seguridade das instalacións, vale? Para nos moi importante. Moi ben, antes mencionou que a Xunta concede a Ponteceso cartos para arranxar a estrada desde Buño, desde o límite con Buño, digamos, ata Ponteceso. E presume de que a maioría ven para aquí. A ver, evidentemente, esa estrada, o 95% está no término municipal de Ponteceso. Entón é normal que veña para aquí. Pero mire, nós decimos unha cousa. En Carballo, na parroquia de Xoane, iban a arranxar a estrada tamén, cun aglomerado, pero os veciños protestaron pedíndolle que fixeran as sendas. Vale, a Xunta rectificou e tuvo que facer as sendas. Entón, nós agora sí que lle pedimos que fale coa Xunta e que execute os tramos que faltan de aceras en Pazos, todas na parroquia de Pazos, porque é desde onde acaba a Bugalleira empeza Pazos, vale, xa hai moitos tramos que hai dominio público, é dicir, que está expropiado, pero que a Xunta non arreglou esos tramos. E hai moitos tramos que están sin arranxar por ambos lados. Ou ben non hai aceras, directamente os veciños e as veciñas non teñen por onde ir, ou hai tramos que están a monte e casi non se pode transitar. Eso en Pazos de Baixo. E despois en Pazos de Riba, desde o cruce que vai a cara a Xornes, da pista que vai a Xornes, para adiante, non hai tampouco continuidade desas sendas.
Entonces preguntámoslle se lle vai pedir a Xunta que faga, que aplique o criterio que aplicou en Xoane e que aproveite esa inversión para facer tamén as aceras, porque están en estado lamentable. Mire, entrando unha empresa que hai, a primeira empresa que hai entrando en Ponteceso desde Buño, a man dereita, ali hai que entrar casi cun tanque, xa non cun tractor, casi un tanque, porque iso non é, está todo desfeito. E despois os veciños teñen que ir por zonas sin sendas e sin nada. E en Pazos a xente camiña moito, desde as 8 da mañá hai xente camiñando que sale a pasear e sae cos cans e se utilizan moito esas sendas. Ben. A senda de Pazos, desde o cruce que vai a Sornes hasta a Casa de Carrillo, vais a facer nesta legislatura. Todos os tramos que lle estamos pedindo, Non dixon esos os Elois. O tramo que vai desde o cruce, que vai para Sornes a Casa de Carrillo, manteño o que dixo. Ese é o tramo que estou dicindo que vai a facer a Xunta. Non diga outra cousa. Despois remata aí, xa non continúa. Vale, vou a repetir. O meu compromiso é que o tramo de aceras ou senda, chámelle como este vexa, que se vai a facer é o que vai desde o cruce, que vai a Sornes, despois da panadería, hasta a Casa de Carrillo. Ese é o tramo que se vai a facer. Pois non entendo como renuncia á solución que fixeron en Xoane, que fixeron a senda toda. Por que renuncia a eso? Renuncio porque nós queremos unha senda con servicios. Acábame de dicir o tema del estemoño. Nós queremos abastecimiento, saneamiento, pluviales e alumbrado. Non queremos o que vostedes fixeron aquí, tirar aglomerado de calquer maneira. Nós queremos unha senda con servicios. Preferimos menos metros e ben feitos. E non tirar aglomerado para venderlle a xente que facemos algo. Pero se en Canasteve resolvemos o problema que había das inundacións. Sí, sabe iso que resolveron un problema de carai. Con esas canalizacións que se fixeron e o cruce que hai na primeira casa salindo despois en Canasteves, fixose aí unha obra de pluviales enorme. As sendas de Tella ao Polígono foi unha mellora sustancial. Xosé Lois, estes días usted vai pola carretera que vai todos os días hacia Coruña e ve que hai unha tapa de saneamiento levantada na senda de Tella. Vale, precisamente porque non se executou ben esa obra. Precisamente porque non executaches ben esa obra. Sabedes para onde ven a agora? Para a carretera. Outro día estuvemos precisamente Constantino Maseu discutindo ciertas variacións nesa obra. Vale, é unha das cousas que pedimos que foi precisamente esa obra. Que vostedes fixeron a senda por riba, non se preocuparon a onde largar a auga. A casa de Manolo ou que siga porindo como vai ahora, levantando a tapa por encima da carretera. Iso foi o que fixeron vostedes, E non estou dicindo que nós non cometamos fallos nas obras, Ojo, pero nós fomos de pedir e sempre o noso é o mesmo xeito de actuar. Menos metros, pero con todas as actuacións. E iso que fixemos en Pazos. Fixemos en Pazos. Desde o cruce que vai para as Casas do Monte, máis para Sornes, hasta de Carrillo. Con saneamento e abastecimento. Saneamento, abastecimiento, pluviales e alumbrado. Estamos pedíndolle elaborar un plan de mellora viaria ante o estado lamentable das vías locais e a falta de obras polo Concello adiante. Xa o vimos mencionando ao longo do pleno. Este ano o Concello tendrá un plan de bacheo. E por último, rogamos que non se fagan obras de interés privado, porque en tal caso, e como é a nosa obriga, imos denuncialo como un mal uso dos recursos públicos e unha discriminación a veciños e veciñas que teñen que pagar o desbroce dos setos das fincas
entradas a fincas rústicas e outras obras menores con personal municipal ou empresas concesionarias. Ben, cando vin isto, non sei que contestar, vale? Eu non lle dei orden a ninguén que limpara fincas privadas. Vouno a revisar, preguntareino. Nos intentamos limpar todo o concello. Esta semana están... Pero eu aseguro que iso é mentira. Iso é mentira o que digo. Aseguro, E diante de mí non podo decir que se limpa nada é privado, Iso non lle permito que o diga, Nos intentamos, co contrato de limpieza diaria que temos, e así, por iso, se formularon os pregos novos que se vai licitar, esperemos que agora antes do verán, que sea un contrato un pouco aberto, que non sea só limpeza diaria, que sea desbroces, que sea algo máis. Creo, e se Constantino di, así é, que non estamos facendo, e se limpamos algún camiño privado, é porque nos equivocamos. Non creo que limpáramos ningún camiño privado. Non se limpou ningún camiño privado, nin finca, nin entrada, nin nada. E repito, non permito que o diga. A última vez que o digo. Ben, eu vou ler outra vez a pregunta para que non se altere tanto. Repito a pregunta. E alterno que as mentiras. Mire, rogamos que non se fagan obras de interés privado, porque en tal caso, como é a nosa obriga, imos denuncialo como un mal uso dos recursos. É unha discriminación aos veciños e veciñas que teñen que pagar o desbroce dos setos das súas fincas, as entradas ás fincas, vale? E outras obras menores con personal municipal ou empresas concesionarias. Eso é o que di o rogo. Xosé Lois. De verdad, que eu pensei que isto iba a cambiar. Eu nunca, ni nós conscientemente, fixemos trampas aquí. Seguramente me equivoquei 1000 veces, pero nunca fixen trampas. Eso pode mirar a calquera os ollos, Eu non fixen trampas no concello. Equivocacións? Moitísimas. E usted a nós non nos debía de facer esa pregunta. Porque ustedes tuveron 4 anos que foi vergonzoso para toda Galicia. Salíamos día sí, día non, en todos os medios digitales, en todos os medios de prensa, dando vergonza. Escándalos nos plenos, grabacións, as de Dios. E ven ustedes aquí e dinos que nós facemos eso. Eso é a estrategia de oposición do PP para entrar no poder. É o mismo que están facendo a nivel do Estado. Ten razón. Igual que están promovendo macrocelulosas nas aldeas para destrozar o medio ambiente, é a estrategia que teñen. Teño unha palabra de José Manuel, e ten razón. Fiámonos ao punto do día que nós non podemos estar aquí nun debate. Pero bueno, nos decimos partidos nacionales. Gracias, Juan. Nos decimoslle ese rogo como aviso de que imos estar moi atentos a que non se discrimina ningún veciño, ni se premia ningún veciño, pois con, digamos, cacicadas. Vale, alcalde, nos estamos lle dicindo como robo, non lle estamos dicindo nada máis. Pide unha cousa. Coa literalidade esa. Ao acabar o pleno veño ao meu despacho. Agora vai falar con nós? Sí, vou falar con usted solos. Menos mal. Leva 3 anos. Non, con usted solo. Vou falar con usted solo. 2 anos, sin querer falar con nós. Non. Vou falar con usted solo. Pídelle, por favor, que... De repente quere falar con nós. Sí, non, con vos non. Con usted solo. Acaba de deixar. Con usted solo. Sin presentar 3 mocións que eran cousas moi importantes para Ponteceso. Ao terminar o pleno, se quere, invito a vir ao meu despacho un minuto. Ben, damos por finalizado o pleno.